Participar non é difícil, pero require dedicación, esforzo, tempo. A participación é a pedra angular do proxecto de mellora do Instituto. Hai acaso algo máis emocionante que tomar parte activa nun proxecto educativo comunitario? O 28 de novembro, vota. O teu voto decide. O Consello Escolar é o principal instrumento a través do cal a comunidade educativa participa na xestión do centro. O Consello Escolar aproba e avalía o proxecto educativo. O Consello Escolar participa na elección do director. Decide sobre a admisión de alumnos. Coñece a resolución de conflitos disciplinarios e vela porque se ateñan á normativa vixente. Propón medidas e iniciativas que favorezcan a convivencia. O Consello Escolar analiza e valora o funcionamento xeral do centro. O vindeiro 28 de novembro son as votacións para elixirnos os nosos representantes. Vota, non deixes que outros decidan por ti. O 28 de novembro é o momento. Ti decides.